boa tarde a todos e a todas. Inicio unha rolda de prensa para comparecer despois da reunión deste mediodía, que iniciou ás 12 da mañá e que nos levou, digamos que todo ata o mediodía, todo o tempo, todas esas horas, co conxunto de forzas representativas do noso país, convocados en este caso polo presidente Feijóo. Creo que o primeiro, e hai que insistir, sei que o estamos dicindo, pero, bueno, creo que unha sensación, un sentimento colectivo, que é o sentimento de darlle as gracias. Darlle as gracias ao conxunto da ciudadanía. Creo que estamos dando un enorme exemplo cívico no noso país, en Galicia, de como se ten que afrontar colectivamente como sociedade unha situación complexa, como esta da emerxencia da crise sanitaria vinculada ao coronavirus. E nese sentido creo que toca desde Galicia en Común a Nova Mareas, desde o conxunto do noso espacio político, queremos darlle as gracias aos galegos e as galegas polo enorme esforzo que estamos a facer colectivamente como sociedade. Creo que, hoxe tamén toca, despois desta reunión, agradecer aos diferentes portavoces, tanto dos partidos políticos, tanto o señor Puy polo Partido Popular, a señora Ana Pontón, ao señor Gonzalo Caballero e tamén a Alberto Núñez Feijóo, porque creo que, foi unha reunión productiva na que sacamos adiante un consenso necesario ante a cuestión, digamos, da crise do coronavirus e particularmente o aplazamento electoral. Creo que, no contexto no que estamos, o primeiro que hai que decir é que, que os partidos e as organizacións políticas, os dirixentes políticos, os responsables institucionais, temos que fomentar e apoiar a unidade na loita contra os efectos do coronavirus. E creo que, además, digamos, de unidade e de diálogo, neste caso, beneficioso para todos e para todas, e sobre todo para o noso país en xeral. Na reunión de hoxe insistimos evidentemente tamén na necesidade de reforzar equipos técnicos e equipos humanos, no que ten que ver, por unha parte, coa asistencia telefónica, por outra parte, moi importante tamén, no que ten que ver con os elementos de diagnose. Creemos, e o dicimos con toda a sensación e a vontade de unidade que creo que todos e todas temos, pero creemos que a Xunta pode facer máis, ten que facer máis, e nese sentido, nos estamos aí para que, xa digo, a proposta de incremento de medios técnicos e humanos no ámbito de diagnose, pero no ámbito tamén da asistencia telefónica, creo que ten que ser fundamental, e así o dixemos na reunión hoxe co resto de forzas políticas representativas. Sobre o decreto consensuado, en primeiro lugar, o estábamos dicindo, pero hai que reiteralo, todas as forzas, todos os recursos nas próximas semanas teñen que ir a loita contra o coronavirus. En todo caso, nos parece unha boa nova que se chegara, xa digo, a un mecanismo de acordo para o aprazamento definitivo das eleccións do 5 de abril. No que ten que ver con, digamos, os pasos que hai que dar a partir de agora, non vou entrar, digamos, moi polo miúdo, entre outras cousas, porque aínda se vai a consultar coa Junta Electoral a proposta de decreto e, digamos, que se ultimará nas próximas horas. En todo caso, para nós é fundamental, de cara á reactivación do proceso electoral, que haxa unha total seguridade xurídica en todo o proceso, e, en segundo lugar, que haxa garantías totais de participación cando é que se reanude o proceso, para que o conxunto da ciudadanía galega poda participar, e poda participar, ademais, en réxime de igualdade. Creemos desde Galicia en Común a Nova Mareas que agora mesmo o importante é centrar toda a acción institucional na loita contra a epidemia e contra os seus efectos tamén sanitarios e económicos. Creemos, ademais, que os partidos políticos, as organizacións políticas, teñen que formar parte tamén desta loita, porque forman parte da arquitectura institucional, e, polo tanto, agora mesmo todo o noso
esforzo, atención, interese, traballo está na loita contra a epidemia e contra as súas consecuencias, que poden ser económicas, que poden ser sociais, contra o conxunto da ciudadanía galega e particularmente contra o conxunto das familias, e neso nos estamos centrando e nos vamos a centrar nas próximas semanas. En todo caso, por pechar sobre o decreto, hai algo que expusemos na reunión e que nos parece absolutamente fundamental no que ten que ver con a reanudación, digamos, do proceso. Entendemos que de igual maneira que buscouse e houbo un consenso para o aprazamento da cita electoral do 5 de abril, de igual maneira, expresamos hoxe na reunión, ten que haber tamén un consenso do conxunto das forzas políticas representativas do país para buscar no momento da reactivación tamén buscar a mellor data. Nese sentido, creo que o resto de forzas políticas, tanto da oposición como do goberno, pois creo que coinciden nesa necesidade e creo que é a mellor das novas tamén que vai a ser por consenso do conxunto de forzas representativas do país como se reinicie no momento no que a crise o desafío do coronavirus pois xa unha cousa do pasado cando activemos o proceso electoral. Remato xa esta parte inicial, dicindo que en todo caso acabamos de coñecer precisamente unha serie de medidas de algo que é fundamental. As administracións públicas, o Goberno do Estado, o Goberno da Xunta de Galicia teñen que acometer un enorme plan de choque social e nese sentido máis alá de valorar en un segundo momento as medidas concretas do Consello de Ministros, todo o que ten que ver con a flexibilización da regla de gasto para os concellos, como pode ser as moratorias no pago de suministros como luz, como gas, como auga, a moratoria no pago de hipotecas ou moitas outras medidas que parece que finalmente van a ser, digamos, canalizadas despois do Consello de Ministros de hoxe. Nos parece evidentemente non diría unha boa nova, sino unha nova necesaria e vamos a analizalo, pero xa digo, creo que o estamos dicindo con moita claridade, ningún galego, ninguna galega pode quedar atrás ante a situación de emerxencia sanitaria e de emerxencia social e económica derivada da crise do coronavirus. Sin máis, se queredes, abrimos as preguntas. Vamos a dejar que pasen 10 segunditos para que el retardo no nos coma el tiempo, ¿vale? Y empezamos a leer preguntas. Vale, pregunta Sandra Sánchez, de la agencia EFE. ¿Cree que existe alguna posibilidad de que las elecciones sean antes del verano? 10 segunditos. ¿Galicia en Común tiene alguna fecha preferente? Vale, moitas gracias, Sandra. Galicia en Común ten unha fecha preferente que é, basicamente, a partir de cando este resolta a situación de crise sanitaria e de crise económica e social. A partir de aí, creo que hai que ser extremadamente cautos, creo que sería inadecuado desde o punto de vista de responsabilidade política poñer un horizonte agora mesmo que sexa, digamos que, de un plazo previo ao verao. En todo caso, evidentemente, creo que agora mesmo todos e todas desexamos que canto antes salgamos como sociedade da crise do coronavirus, pero, creo que temos que esperar para que, como digo, o fundamental dun proceso electoral é que se dé en un contexto de normalidade na participación, de garantías de participación e de sufraxio, e polo demais, o que sí que evidentemente temos que velar de aquí a que se marque a cita do próximo proceso electoral de eleccións ao Parlamento de Galicia, pois o que temos é que garantir que vai haber un control do goberno. Tamén falamos deso hoxe, evidentemente, da imperiosa necesidade de activar de forma
de forma inmediata o funcionamento da Deputación Permanente para que exista un control pois ante a situación anómala na que non existe Parlamento agora mesmo, o que existe un órgano que é a Deputación Permanente e que, por lo tanto, ten que funcionar para o control do goberno como evidentemente ten que ser no ámbito marcado polo propio procedimento estatutario do Parlamento de Galicia. Vale, damos 5 segundos más. Creo que hay alguien escribiendo una pregunta. Esperamos un poquito más. Vale, Surso Salgado para Galicia Confidencial. Un tema personal, ¿cómo estás llevando a cuarentena, especialmente agora que deches positivo? Bueno, pues nada, gracias Urso pola pregunta. Eu creo que estou levando a cuarentena pois como está levando a maior parte da cidadanía, con digamos, a conciencia cívica de que é imprescindible estar na casa e atender a todas as digamos que propostas e a todas as reglas marcadas desde as autoridades sanitarias e, bueno, pois polo demais, eu creo que bueno, a miña responsabilidade pois implica que teño que estar traballando todo o tempo porque creo que é evidente que as persoas que temos unha representación institucional e unha responsabilidade tamén política, pois o que temos é que estar 24 horas sobre 24 tratando de traballar para solventar pois os problemas do conxunto da cidadanía que agora mesmo, como sabe todo o mundo, son moitos e, sobre todo, máis que os problemas, as enormes incertezas que hai por diante. Vale, esperamos tamén 5 segundiños, que creo que Surso quere repreguntar. Bueno, parece que Surso non estaba... sí, parece. Agardamos tamén 5 segundiños máis, que vexo que hai xente preguntando. No, di desculpas, simplemente ánimos. Se alguén quere facer unha pregunta, que mo indique, agardamos a que o escribe, senón, pois en 5 ou 10 segundiños rematamos porque non hai máis. Insisto, Surso, non era pregunta, sino desculpas, simplemente ánimos. Vale, non hai indicación vosa ninguna de que irades plantear máis cuestións e damos por pechado aquí a comparecencia. Bueno, pues moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas e moito ánimo.